Un aplauso forte a esta comparsa. Chantada non renunciou a saír en comparsa este frío e chuvioso martes de Entroido. O mercado gandeiro foi o centro da actividade do desfile das distintas coreografías que despregaron as veciñas e veciños do municipio, motivados por unha costume que adoita a atraer a moito público ás rúas. Hoxe foi a cuberto, tal e como ocorrera nalgúnha outra ocasión, e sobre todo os máis pequenos derono todo nunha cita na que familias e amigos se reencontran cunha faciana distinta. Un total de 7 grupos desfilaron polo recinto e presentáronse ante o xurado con variadas propostas en escena e coreografías. Orixinal a banda dos Playmobil integrada por nenos e adultos que foi a primeira en exhibirse ante o palco ben pasadas as 5:30 da tarde. Outra comparsa fixonos de novo viaxar ao antigo oeste, tan recorrido dende o cinema. O baile axudou a percorrer o mundo dos cowboys e dos salóns, completando a imaxe do grupo. Este Entroido tamén nos fixo viaxar aínda máis lonxe coa proposta da NASA e da misión Aluniza Apolo I. O espazo e os astronautas partiron desta volta de Chantada para chegar ben lonxe.
De Venecia chegou unha das propostas máis numerosas. Un dos carnavais máis luxosos e singulares estivo esta tarde en Chantada, ateigado de máscaras e gondoleiros que trasladaron por un momento ao público a fermosa Italia. E despois da cidade italiana, Francia e o famoso Moulin Rouge, que se levantou esta tarde en Chantada lucindo as súas luces e o seu espectáculo para deleitar o público local. Do célebre Muiño Vermello, o amor de todo corazón que se prodiga en torno á data de San Valentín. Os cupidos volveron para lembrar en Chantada que o amor está onde latexan os corazóns.
Nun bo entroido non pode faltar a interpretación dos entrañables mimos que chegaron a través do mundo de Mimolandia.